A Pobra está a ser obxecto dunha onda de roubos. O alcalde do municipio afirma que a policía local está a colaborar coa Garda Civil e aumentaron as patrullas nocturnas para evitar que se produzan máis atracos. Nos últimos tres meses, a hostalaría da Pobra do Caramiñal está a sufrir unha serie de roubos que levantaron alarma social pola súa continuidade. Son numerosos os locais afectados e os seus propietarios reclaman unha maior implicación da policía para que se deixen de producir os atracos. O alcalde do municipio, Xosé Lois Piñeiro, afirma que están a colaborar coa Garda Civil e se aumentou o número de patrullas nocturnas, chegando a ver tres pola noite, o que se traduciu nunha reducción dos roubos no mes de decembro a 2, os días 12 e o 20. Xa daquela, xa empezamos a tomar medidas que fomos endurecendo, que fomos esforzándonos dende o Concello e dende a Garda Civil, por suposto. Hai que reconhecer que a competencia principal é da Garda Civil, a Policía Municipal sempre está de apoio nestos casos e que a coordinación intentamos que sexa o máximo posible. Vale. Dende logo, non é que nos este facendo nada dentro do Concello, nin que estemos mirando para outro lado, nin moitísimo menos. O que pasa é que, en unha situación difícil de resolver, na que estas persoas recurren a estas prácticas, e as forzas de seguridade pois, fan o seu traballo, pero despois pois, as leis que temos se aplican, podrán ser discutibles, pero teñen a súa razón de ser, evidentemente, porque son delitos menores, non hai agravantes que conleven unha condena inmediata. O alcalde da localidade indica que están a facer o posible para controlar e atallar esta onda de roubos que está a sufrir na súa maioría a hostalería pobrense. Ter unha xente na porta de cada local é imposible, evidentemente. Cando están de garda as patrullas, si acontece un roubo noutro, por exemplo, na patrulla civil noutro concello, pois teñen que desplazarse ali tamén, que tamén se producen, evidentemente, e nesos momentos pois, é cando aproveitan para poder actuar, porque actúan de unha forma tan rápida e tan inmediata que non necesitan moito tempo e que rapidamente se organizan para facelo. Polo tanto, que lle quede moi claro á cidadanía que dentro do Concello sí que estamos facendo o posible para evitar esta onda de roubos, que sí que carecemos dos axentes que serían idóneos para levar a cabo unha vixilancia exhaustiva, pero que iso non quer dicir que nos este levando a cabo. Vale. Piñeiro apunta que, aínda que se deteña a algún dos implicados, é pouco probable que ingrese en prisión. Por iso afirmou que dende a Concellería de Servizos Sociais estáse traballando coas persoas que o precisen para atallar o problema dende a raíz. Ademais, comunicaron a situación nos xulgados para que se coñeza a realidade do Concello á hora de tomar decisións. Son roubos que causan danos nos bens, nas pertencias nos establecementos da hostelería e de comercio, que sustraen unha cantidad moi pequena de cartos, de diñeiro, o cal tamén fai que pois, a pena que vai acompañada pois, esa menor, que sexa un delito considerado menor, e que, polo tanto, aínda que se deteñen en algún caso os delincuentes, non acaban, se poñen a disposición judicial, pero, lóxicamente, salen libres, porque son delitos menores. Na actualidade, a plantilla da policía local da Pobra está carente de efectivos, pero nas próximas datas iránse incorporando novos axentes. A plantilla da policía local está pasando unha mala etapa debido á falta de persoal na plantilla polas jubilacións que houbo. O propio funcionamento da administración non permiteu cubrir esas faltas de persoal ata que as persoas que se xubilaron tomaron posesión da xubilación. Entón, non nos podemos anticipar, nin podemos anticiparnos ás baixas. O que produce que, cando unha persoa se xubila, hai un tempo que transcorre a selección do persoal e a formación do persoal. Ese tempo é no que estamos agora. Actualmente temos tres persoas que están formándose, bueno, tres axentes que están formando na academia, que chegarán o día 27 de decembro aquí ao Concello, farán un mes de prácticas e xa a finales de xaneiro tomarán a súa posesión como funcionarios aquí no Corpo da Policía Local da Pobra. A comezos de xaneiro incorporarase outro axente, pero aínda quedaría unha praza por ocupar, a do oficial, xa que pediu unha excedencia. Lojo destaca o traballo que están a facer os axentes a pesar de non contar con todos os efectivos.
actualmente está facendo un esforzo moi grande na policía local, os axentes están facendo un esforzo moi grande porque vimos de baixas de moitos axentes e agora estamos estamos dando vacacións que aos axentes que viñeron da baixa, vacacións que teñen que disfrutar. Entón, os axentes que quedan agora están facendo un esforzo, como dixen antes, moi grande para intentar cubrir o máximo de horas posible, para intentar cadrar cadrantes que a Garda Civil e que non queda en ningún momento o noso concello sen unha patrulla dos corpos de seguridade patrullando. A pesar de descartar a posibilidade de contratar seguridade privada, o goberno local está a estudar a posibilidade de colocar cámaras nalgúns puntos do municipio. A seguridade privada está en principio descartado porque xa incluso cando solamente falamos deso, xa recibimos queixas do sindicato de policías, etc. Non é factible. O das cámaras sí que o estamos estudando, efectivamente, pero hai que poñar na balanza pois a necesidade de vigilancia, o efectivo que podría ser esa vigilancia, porque o problema non é, como decía antes, que non se identifique aos delincuentes e non se poña a disposición da justicia, ese non é o problema. O problema é, unha, que a justicia funciona baixo unhas leis que garantan unhas certas liberdades para toda a sociedade en xeral,